Bueno, vamos a ver. Iniciamos o pleno ordinario que tocaba facer. Entonces temos, en primeiro punto, a ata da sesión anterior. Tendes algunha cousiña ao respecto? Dase por aprobada. Na actividade de control, dar conta da liquidación do exercicio do ano 25. E aí tendes os numeriños. Tendes algunha cuestión? Dar conta, é dicir, por a vosa disposición, a disposición da corporación e da cidadanía en xeral, a conta de liquidación, que aí está. Se tendes algunha pregunta, dar conta é dar conta, nada máis, non? Se tendes algunha pregunta ao respecto, pois podendes ter a oportunidade no punto de rebos e preguntas. O terceiro punto é dación de conta do período mínimo de pago do primeiro trimestre 2026, que tamén está aí, son números, e se tendes algunha pregunta, pois, o último punto do orden do día. Dar conta, no cuarto punto, é dar conta da línea de axudas solicitadas. Entonces, vamos a empezar a enumerar así algunha, e van tomando nota por se acaso podemos mellorar ou cambiar algunha cuestión. Entonces, as líneas de axuda que hai neste momento executándose ascenden aproximadamente a 600.000 euros, aproximadamente, son as que están aprobadas en execución en períodos de contratación nalgún dos procesos administrativos. O xardín vertical, que son 60.000 máis 15.000, 60.000 de subvención máis 15.000 que aporta o Concello, que é o acceso ao Concello desde o Toural. As cubertas, unha subvención da GADER de 100.000 euros, que non sei, poremos exclusivamente 1.000 euros, que son as cubertas que se van a facer aí onde se poñen actualmente os tratores, máis unha pequena subvención para servicios sociais para mellorar un pouquiño o Departamento de Servicios Sociais, e unha pequena porcentaxe para o Castelo de San Xoán de Vara, non? Estas están en período de que as empresas podan presentar ofertas. Hai outra subvención de 30.000 euros de infraestructuras turísticas, de 30.000 euros que pomos o Concello pon cero aí, que está aprobada, está en fase de contratación. Outra da Rede Natura, que nos veu concedida de 40.000 euros, que veu con motivo dos incendios forestales do ano pasado. E aí estáse executando no Alto da Serra unha área para facilitar a polinización, non? Para facilitar, se hai polinizadores, hai máis vegetación e de mellor calidade. Se hai máis vegetación, pois a facenda ten máis onde facer, non? Reformarase tamén o refuxio que estaba na chimenea daquela maneira, e a cerca que hai que cambiar. A ruta da serra, que quedou deteriorada, e hai que cambiar prácticamente na súa integridade. Está en período de subvención concedida, en período de execución. A mellora de camiños municipais está xa axudicada, 37.000 euros que veñen directamente da Diputación, que son para rematar o acceso de Porto temos falado aquí neste pleno, do acceso de Porto a Borrán, digamos, ese trayecto, ¿no? Que está executada, que está axudicada, está pendiente de execución. Nas piscinas municipales levamos invertido este ano o teito de vestuarios, que se fixo con cargo ano pasado do Fondo de Cooperación Local, o saneamento 30.000 euros, abastecemento 30.000 euros, estamos reforzando o vaso e o exterior, máis un vaso de expansión, que son 54.000 euros. Estás executando a vivenda de Vilar, cedida por un parente directo dun concelleiro aquí presente, que son 100.000 euros, máis 33.000, 100.000 euros que pon a Consellería, máis 33.000 que pon a Diputación. Estáse seguindo co archivo a voltas, vale? Que ainda está pendiente de algunhas cousas de arquivar.
temos subvención tamén de Cultura no Camiño, temos subvencións concedidas tamén para a Festa da Pataca, temos o tema dos incendios tamén, outra subvención por tema dos incendios que está executada, que son apenas 300 metros, que nos cedeu a Xunta de Montes de Arnuide, un cachiño de pista, e aí meteronse 17.000 euros, que foi o que nos deron. Bueno, en resumen de contas, todas estas líneas de axuda externas que se están xestionando desde o Concello acceden aproximadamente a 600.000 euros. Noutra orden de cousas, hai outras obras que se están executando ou xa rematado de executar que fixo o medio rural, que é desde o Alto da Serra hasta os Peteros e incluso hasta a Silla da Reina. Se ben esas obras están pensadas exclusivamente, que hoxe pásase moi ben e todo eso, exclusivamente pensando nos incendios. Son distintas actuacións a que temos tamén concedida, que acabo de falar, de un PIR de 50.000 euros, que hai esas pistas que se arreglan, ou ese cacho de pistas que se arreglan de acceso á serra, levan zaorra mezclado con cemento. É dicir, están pensadas para que duren varias temporadas, non? Despois están solicitadas unha subvención solicitadas á espera de que se nos concedan ou non unha subvención para a biblioteca, outra subvención da Rede Natura, que sería rematar como se chama, ali unha fonte en Fontela, de Fondo de Cooperación as luces públicas de Penouzos, o campo de fútbol 50.000 euros, que están solicitados, pendientes tamén de conceder ou non. De Augas de Galicia, un pequeno saneamento en barrio, que é po que nos dá, non nos dá para máis nada, que é unha non competitiva, pero pensamos que entramos en tempo, estamos pendientes son apenas 18.000 euros para o saneamento de barrio, todos sabemos como está, pero isto está especialmente dificultoso, que é no Cabo de Barrio, desde a fonte do Cabo de Barrio hacia arriba, non? Que se van desalí a fonte, vendes exactamente cal é a situación. Depois teño que anunciarvos tamén que está prácticamente rematada os trámites burocráticos para recibir xa en propiedade a cesión da vivenda de Borrán. Entonces sería, se unha vivenda cae en Borrán, que é titular da Xunta por unha herencia que aí quedou, e que se lle vai ascender ao Concello, bueno, está xa prácticamente o trámite burocrático feito, e a próxima vivenda social que se faga, pois traemos ao pleno de que se rehabilitar esta casa. Esta casa está moi ben, a estrutura está perfecta, pero, bueno, dentro hai que meter cartos. Depois, o tema do Comunal de Parada, consideramos que díxonos que no plazo dun mes teríamos xa a resolución para empezar a xestionalo. O outro día firmouse a cesión definitiva ante notario do Muiño de Arnuide, do Muiño que está ao lado da ponte, e o que leva consigo, que é a presa, non? Eu creo que non se nos esqueceu nada, pero nesto é no que estamos traballando hoxe en día, non? Porque o traemos a pleno. Home, era un pleno que había que facer, e que hai que encher de contido. Había dous puntos que hai que facer por lei, que é o que dixamos ao principio, pero coidamos que de sentido democrático traer o que estamos facendo, non? Se me explico. Que estamos facendo, que eu teño dito moitas veces, que todo este tipo de subvencións, toda esta xestión que se está facendo, é gracias a que a Corporación Municipal non lle pon pausa a roda, que teño dito moitas veces, non? Bueno, o quinto punto é dar conta dos decretos, que ustedes a vosa disposición, e agora o sexto punto son rogos e preguntas que estamos ao vosso dispor. Se lle falaxe que vais a arreglar o refugio de San Mamés e a valla de alrededor e o acceso e a capilla? Ben, eu intencionadamente non falei da capela porque hai unha lagoa legal ao respecto da titularidade da capela, non? Pero é a nosa intención que a capela conte con tellado novo antes de que acabe Non, tellado, reparalo, que non chuva dentro, porque senón así que despois hai que botarlo, non? É a nosa intención de que non chegue o inverno, de que
antes do inverno teña non chova na capela. Falta unha luz, Non, faltalle moito, levantouse o cumio, está moi deteriorado, vale? Pero hai que pensar que a capela non é titularidade municipal, nin, que, despois das indagacións que levamos feito, a titularidade non está nin catastrada, vale? Por tanto, o Concello non pode pedir ningún tipo... O Concello non pode facer actuacións nalgúna, nin nalgún predio, nalgúna propiedade que non sea municipal. Pero podese presionar a mesma Comisión de Montes ou algo que... O que che podo dicir oficialmente é que non chegará ao Brao, non pasará do Brao, é dicir, non chegará ao inverno sin que aquilo este solucionado. Sin embargo, non podemos dicir en ningún momento que temos ninguna subvención para ese fin, posto que non é titularidade municipal. Iso é o que podo dicir nun pleno, non? De acordo? Benito. Vamos a ver, agora están chegando cartas, ou chegaban, de Dergoz. Pregunta a xente, se me preguntaba como informa de que está o Dergoz feito. Claro, ou pasa por aí unha xente, ou como é a cuestión. Boa pregunta. Se non ten que desplazarse, a xente que ten coche, ou a xente que non ten coche, entonces, como se vai facer iso? Agradezco a pregunta porque está xenerando inquietude na poboación estas notificacións. Primeiro, notificouselle a todos os que somos titulares de terrenos no que é o perímetro de seguridade. A todos, ao 100%, notificouselle ao 100%. Os titulares catastrales, cuidado, os titulares catastrales. Sí, que vale. Cuidado, os titulares catastrales. Entón, por exemplo, temos disfuncións como na concentración parcelaria de Porto Maus. Os titulares catastrales non son os titulares das novas parcelas. Vale? E iso xa en Porto Maus quedou medio aclarado, pero tuvo certa polémica. Despois está tamén que, claro, hai moitos que os titulares catastrales teñen a dirección mal, por tanto, hai moitos devoltos. Hai tamén un número importante en investigación que se publicou no boletín oficial, non? Hai un número importante deles, non? Pero, digamos que a maioría si recibimos as cartas. Claro, unha carta desas, se a lees atentamente, pois o que che recorda é a lei, vale? Que pasa? Que ao haber tanta letra e non estar acostumbrado a un lenguaxe tan burocrático, trae consigo de que parece unha amenaza. Realmente o que che dice é que tes que cumprir a lei con respecto a ter en perfecto estado de revista ou a túa propiedade no perímetro de seguridade. Se a tes en perfecto estado de revista non tes que dicir nada máis. En perfecto estado de revista é castiñeiros, carballos, árboles frutales, etc. Eso non se corta, non se debe cortar incluso, vale? Pero todo o que son xestas, carqueixas, silvas, etc. Eso non pode estar a día, non podría estar neste momento xa en ningunha finca do perímetro de seguridade. A erva, temos que utilizar un poquinho o sentido común, vale? De todo o mundo sabemos cando se corta a erva, para que non facer xardín, porque cortamos a erva, volve chover, volve nacer, entonces, oye, utilizar... Era cando estaba mesando a erva. Perdón. Hai que utilizar o sentido común. Entonces, que pasa? Que cando pase a inspección a miralo, que vai haber a inspección, e agora vos explico como vamos a facer, cando pase a inspección, vais a valorar, oye, que hai unha erva de 50 centímetros, pero isto non é ningún peligro, vale? E a erva que temos aquí na Peniza non supón ningún peligro, está sin cortar aínda, e non pasa nada, vale? Entonces, unha vez que este limpo, non hai que comunicar ali, nadie está obligado a comunicar que está limpo. O cal non quere dicir que o que queira comunicalo non ten ningún tipo de problema. Oye, eu teño isto limpo. Non hai obligación de comunicalo. Cando se vai fazer a inspección? Bueno, dos APROL que nos deron, vale? Dos contratos de APROL que nos deron, un vai a ser un contrato dun coordinador que se vai dedicar a controlar, como se fixo estes anos, pero mellor, porque temos máis experiencia, evidentemente, a controlar o perímetro de seguridade. E ainda así vamos ter moitos problemas, É dicir, a maioría vai limpar, vale, vai ter limpo, pero vai haber fincas e fincas moi
que están en moi mal estado a efectos de incendios, que teñen acacias, e que os propietarios non se fan responsables. E o Concello non vai mirar para outro lado, vamos facer como fixemos hasta ahora. Vamos encargar que se limpe, coller a factura, e cando aparezcan os propietarios, porque se alguén ten as acacias ao lado da súa casa e o propietario non fai caso, nós non vamos mirar para outro lado. En Prado temos un claro exemplo, que temos no medio do pobo, de que aquilo ou o Concello fai, ou senón, pero o responsable é o propietario. Vamos, no momento oportuno, estamos guardando as facturas, e no momento oportuno, cando veñan os herdeiros, ou no momento... Nese momento o Concello vai dicir hai aquí esta deuda, pero non vamos a... Porque como o propietario non actúa, non deixa de actuar. E aparte disso, está o poder de sancionar. E vai, naqueles casos máis graves, vai haber sancións. Aínda que sea electoralmente imprudente. É igual. Porque senón caímos na historia de que si o Benito desbroza e o Óscar non desbroza, o Benito ano que ven non desbroza porque o Óscar non lle pasa nada. Explícome. Hai que manter un poquinho a coherencia. Contestando, aproveitei a túa pregunta para contestar un poquinho máis largo, máis extenso, non é necesario comunicar que está limpo. Pero, o que queira comunicarlo non hai problema. Dúas preguntas. O desbroce dos pueblos, como está con os vamos a ver. Sí, perdón. Sin... Exactamente. Estamos a día 2. Empezamos en Penouzos, o ano pasado empezamos arriba, fomos para baixo, este ano empezamos en Penouzos e vamos indo hacia arriba. Tendo en conta que para as festas dos pueblos temos que ter os pueblos limpios, non? Vale. Entonces agora, Padreda ten festa o día 12, Barrio ten festa o día 12, Barrio temos prácticamente liquidado. Neste momento estáse rematando Padreda porque aproveitamos para limpar o que é o pueblo, o que son os depósitos ao lado dos depósitos e as fontes que haxe, vale? Entonces eu creo que hoxe remataron Padreda, primeiro van desbrozando e depois van soplar dali a 2 ou 3 días. Están en Arnuide, despois están en Arnuide, estou falando dos manuales, vale? Os manuales están en Arnuide, despois de Arnuide pasarán a Porto, de Porto Borrán vais a facer o 25 de xullo, pasarán a Ribó, de Ribó pasarán a Prado, de Prado a Rebordexao, os manuales. O que son os tractores, empezaron os dous a funcionar o día 1, que creo que foi antronte, perdón, xa non sei nin a que día vivo. Empezaron onte e van a bo ritmo, hoxe tuvo que ir xa unha desbrozadora a soldar, pero bueno, iso é normal, e empezaron por a Veiga, vale? Xa sei que en Arnuide hai desbroces de trator, en Maus houve desbroces de trator, pero ahora vais empezar por abaixo, por o límite do término ao lado do canal, vale? Vais a seguir hacia Penouzos, creo que se non chegar un pouco lle falta, todas as que están hacia arriba, é dicir, as primeiras pistas que están cerca dos pueblos, de aquí pasarán as que faltan de Maus, que creo que non falta ninguna, Maus Arnuide, que creo que están todas feitas, as que están cerca do pueblo, pasarán a Porto, e por orden para arriba. Que acontece? Que claro, os de Rebordexao protestan, oye, que temos silveiros ali, pero hoxe temos xente para traballar, pero hai que ir, e o que non podemos facer é saltar, vale? Imos por iso orden, non? Sei perfectamente que en Porto a Xunta de Montes está botando unha mao e que limpou dentro do pueblo, cousa que é de agradecer, non sei se me explico, e eu creo que este ano vamos ser capaces que as brigadas que temos e cos dous tractoristas que temos, que vamos ser capaces de cumplir o obxectivo que nos pon o plan de actuación de incendios, non? Se o cumplimos, vamos ter máis financiación, non? Eu creo que vamos ser capaces de facerlo. Non sei se contestei a tua pregunta. Sí, outra pregunta. Ali na Lamparde sabes que hai un desagüe que está botando o río xa moito tempo, xa moito tempo. E agora empezas a bañar a xente no río e vai haber a festa tamén ali, vas a trabalhar a presa e habrá que arreglarlo, porque xa leva máis de un ano. Correcto, creo que leva bastante mal. Máis de un ano, moito máis. Mandamos a reparalo en 2 ocasións e non funcionou, vamos deixar a cousa aí. Hoxe
viñeron os 2 camións de Aqua Ourense succionar, chupar unha fosa en como se chama, en Borrán, estuveron limpando íntegramente a de Porto, precisamente con esa idea, non? De limpar unha das que hai en Porto. Sei que deron varios viaxes, eu non vin os obreiros a última hora, supoño que aquilo está rematado. A ver que a idea é que eso estea tal, taponar e facelo. Compromiso que antes de facer esa festa este feito. E o río tamén, o mellor tamén se lle pode facer de paso ao Rano Bravo, sacar a curva aquela, na baixo. Eu eso non me podo comprometer públicamente. Vale. A limpar o río, sí. Sí, a limpar o río, sí. A quitar terra do río. Non é. A limpar o río, sí. É limpiar o río que a terra que deixou o... Como se fixo todos os anos, agora xa non temos problemas ca Confederación a efectos de limpar o río. Eso é limpiar o río. Alguna preguntilla máis? Óscar, sí. As subvencións que se deron á muller de Aluíse, ao de Rebordechao e ao Talariño, custou xa como Concello? Cero. Cero. As subvencións que aprobou a Diputación, sí. As nominativas, non? Non, cero. Vamos a ver. Tanto, vamos a ver, no caso do Talariño, vale? No caso do Talariño, planifícase a subida en coordinación co Concello, pero é a Asociación do Talariño a que dirixe, coordina e toma decisións, pero coordínase con nós, co Concello, para que toma decisións son eles. Entonces, o Talariño pediu a subvención, pediu esa, pediu algunha máis, e está obtendo resultados positivos de outras administracións. O compromiso que ten o Concello é que esa proba é estratégica para o Concello e non vai ser, o Concello non vai quedar quieto, se hai dificultades o Concello vai a pôr a cara no asador, non? Hai o compromiso que se aprobou aquí no Pleno Municipal de darlle unha nominativa, que non me acordo agora a cantidad que é, e aparte, o Concello solicitou ya a Diputación dentro das nominativas regulares que lle dá aos concellos, creo recordar que 5.000 euros desa nominativa tamén para o Talariño, pero a subvención que lle dá o Talariño como tal é subvención directa da Diputación ao Talariño, non sei se me explico. Bueno, con respecto ao tema das mulleres rurais, a coordinación é absoluta, pero as decisións que toma a Asociación de Mulleres Rurais, non sei se me explico. E a subvención ven directamente, esa macro subvención, ven directamente á Asociación de Mulleres Rurais. Eu teño que dicir que o domingo fixeron unha festa para os maiores, que o gallá se fixera en todos os concellos, e o Concello apoia, como non pode ser de outra maneira, a toda a actividade que faga calquera asociación que dinamice a xente do pueblo, non? O tema das actividades e todo eso, non? É dicir, colaboración con elas absoluta, pero que a subvención vai directamente, o Concello aí non ten nada que ver. E a outra que me preguntabas, a de Rebordechao, pediron a cesión da escola, que é de titularidade municipal, para a asociación de veciños, o Concello cedeulle aquí o pleno, tomamos a decisión por unanimidade, e pedir unha subvención á Diputación, que o Concello estuvo colaborando con eles, igual que cos demais, pero a reunión foi da asociación ca Diputación, plantexaron a idea de facer ali unha biblioteca dun autor que acaba de escribir un bestseller centrado en Rebordechao, As Bestas se chama, e concederon 30.000 euros que teñen que xestionar eles directamente. Ahora ben, o Concello vai estar aí para botarlles unha mão, porque non é fácil gastar os cartos. Non sei se me explico. Para gastar 30.000 euros tens que seguir un procedimento. Temos un axente de desenvolvemento local e temos outros equipos aquí no Concello que van a estar o dispor do que demandan, pero ten que demandar as propias asociacións, non sei se me explico. Todos os nosos técnicos están
a disposición das asociacións para que podan gastar os cartos e podan invertilos correctamente, que non é fácil. Non sei se contestei a tua pregunta. Outra cosa, Sí. se non concede unha subvención para o campo de fútbol, farán os baños. Sí. Sí. Non os 50.000 euros. No. Vale, sí se farán os baños. Antes de agosto. Vamos a esperar que nos den a subvención, aquí non sei cando... No, pero o problema é se non dan a subvención, se vas a facer. Sí, pero antes de agosto non sei, porque eu non sei cando... Vamos a ver, eu non sei cando salirán as subvencións. Se a subvención non se resolva antes de agosto, pómonos nós a facelo sin, por ben resolta e non, o que estamos facendo non sirve. Ímonos coordinando. É dicir, se a subvención ven aprobada antes de agosto, xa tiramos para diante. Se non ven aprobada antes de agosto, habrá que esperar que non la deneguen, polo menos. Que antes de agosto vamos a ver? Penso que sí. Antes de agosto penso que sí, penso que o sabemos. Ahora, eu non me comprometo dos 50.000 euros que... El que comprometeuse a facer baño. Sí. Que antes de septiembre, antes de agosto. Vexo que non se vai facer en agosto. Facer a subvención que se pediu trae consigo que o Concello invirta 10.000 euros. Vale? É dicir, danche 40. Nós temos que por 10. Os 10 póñense. Se nos ven denegada a subvención, e se os 10 póñense. E fanse. Pero hai que esperar que se resolva a subvención. Claro, os 50.000 euros, ali faise algo bonito, algo potente, está o proxecto aí. Ahora, por non nos a facer algo antes de que salga a subvención non me parece prudente. Que durante este mes podemos sabelo, hai que ser extraoficialmente? Eu penso que sí. Que se non se fai, que se non ven a subvención aprobada, que metemos aí os 10.000 euros ou incluso algo máis, tamén che digo que sí. Cando? Tan pronto. No caso que veña denegada, o día seguinte pómonos a funcionar. Algo habrá que facer, algo habrá que facer. Algo habrá que facer, o que non sei. Algo habrá que facer. Algo habrá que facer. E seguimos ca idea do proxecto de Iqueda Baixo, seguimos con eso. Vale. Alguna pregunta máis? Levantas